a interpretación das murgas. Para elo teñen 3 paletas. Unha ten un 1, outra un 3 e outra un 5. Sendo un boa interpretación, o 3 moi boa interpretación e o 5 excelente interpretación. Os membros do xurado votarán inmediatamente despois da actuación de cada unha das murgas. E ustedes, ao mesmo que nós, seremos testemunhos desa votación, pois poderán ver nesas paletas o número elexido por cada un deles. Para votar temos un xurado que quen lle dera por aí adiante a Las Palmas e as Chirijotas de Cádiz, por non dicir aos de Brasil. Un xurado que lóxicamente está presidido pola concelleira de Cultura e Festexos, Elvira Piso Sarnoso. Como especialista da peluquería e o maquillaxe temos a Manuel Vilarrey. Manuel Vilarrey conta cunha dilatada carreira profesional no mundo da peluquería estética, como un centro especializado en Ribeira no que se ofrecen os máis diversos servizos de beleza. Sempre estivo vinculado ao mundo da cultura a través das súas facetas de bailarín, na que destacamos o seu paso polo ballet Rei de Viana, así como a de profesor de baile tradicional en distintas asociacións e grupos de toda Galicia. Na actualidade colabora a nivel técnico con diferentes casas comerciais